O incremento das ventas de roupa deportiva implica un aumento da actividade deportiva. Os gimnasios contan con máis persoas que se animan a adestrar para manterse activas. A aproximación do verán tamén está relacionada coa tan coñecida operación bikini. Isto implica que máis xente aposte por inscribirse ao gimnasio para melhorar a súa forma física, ainda que cada vez é máis habitual facelo durante todo o ano, non só ante a chegada do período estival. Esa fai uns meses do verán para esta parte, xa notamos unha millora moi importante e agora mesmo estamos moi ben. A verdad que hai un montón de xente, estamos contentos porque a afluencia é, é É moi boa. O que sí que notamos é que a xente ven ao gimnasio un pouco tamén a facer o que é interrelación social. Antes iban aos parques, é, facían outras cousas. Ora utilizan o gimnasio como para ter relación entre eles. Cada un vai ao gimnasio cun obxectivo en mente non só co de baixar talla ou peso, senón máis ben de manterse activo e en boa forma. O, principal idea é estar un pouquiño ben en forma física. E verse ben, non? Se si, si te ves ben, se si te ves un pouco pasado de, de volumen, porque eu digo moitas veces, recalco ese tema, para min é máis importante o tema do volumen que o peso. Tu podes perder un par de kilos de grasa, un volumen moi grande, e un par de kilos de masa muscular e menos. Entonces estás activo, tónico, veste moi ben, pero non tes a grasa, podes ter menos talla incluso. Entonces, a verdad que, bueno, ben, hai de todo. Hai xente que quer concentrarse incluso en coller peso. Extremos. Hai xente que está moi delgada e necesita coller masa muscular. E a verdad, bueno, hai un poquinho de todo. Nos preparamos, temos programas de todo tipo, eh, para adultos, xente maior, en, rapazada. E tamén traballo específico para a xente que está preparando oposicións, ademais de contar sempre coa supervisión e traballo dos profesionais do ximnasio. Hoxe en día, gracias a Dios, a verdad que a, xuventú está moi ben preparada, eh? o norma xeral saben perfectamente o que queren, é unha liña en xeral é boa. Hai algúns que pois, non o teñen moi claro, pero votase unha man perfectamente. Pero o norma xera, a xente sabe perfectamente o que quer. Quer entrenar tres días, quer entrenar todos os días, dous días, por grupos musculares, quer facer cardio. Eh, a verdad que eh, é o mellor momento que vexo que a xuventú está máis preparada no tema da concienciación, dicir, quero isto. Eh, a maioría da xente sabe perfectamente o que quer. Eh, si vemos que o que teñen na cabeza, o que teñen planeado, non dá O que nos escoitamos, automáticamente pois, pues, corregimos e intentamos chegar a un, a un consenso no, no entrenamento, no, no bloque. Nestes momentos, o número de inscritos no Ignacio está a ser moi elevado. Ten máquinas de todo tipo para todos os grupos musculares e a verdad que nos estamos ahora mismo nun tope. Estamos nun momento xa que que prácticamente, como che digo, non, porque hai horas moi puntuales, hai horas moi puntas, que aí é onde está o, o grosso, non? E despois, durante o, o día, pois estamos abertos nove horas o día, eh, poden ir, vamos metendo por todos os lados. De todas formas, ahora mismo, eh, se si mantemos o que hai, estaríamos perfectamente. E, incluso, o ano pasado, o verano, normalmente o verano non é un momento moi bo, festas, vacacións, eh, visitas de, de familiares, amigos. Entón, eh, este ano foi curioso, que foi un dos millóns anos. E agardan repetir registro neste ano. Con estes datos, confirmase a recuperación deste sector logo da irrupción da pandemia. Totalmente recuperado. A, eu diría que incluso o COVID provocou un cambio de mentalidade en moita xente, tanto maiores, pais, meniños, todos, porque estáse facendo máis actividade. Nos, a parte de, do que é o xinásio de máquinas, temos a nosa especialidade ao campo karate de toda a vida, nos moitos anos, e batimos récord este ano, estamos no récord dos últimos 25 anos de licencias deportivas. Estamos rondando nas 150, eh, moito, eh, moito. Entón, quere dicir que algo, algo cambiou, algo está cambiando. Que agarda que as boas cifras se sigan mantendo no tempo.